dende as ondas do Cruceiro. Somos a túa emisora. Escóitanos. Benvidos e benvidas a un novo episodio das Ondas do Cruceiro. Nós somos Lara, Julia, Carla, Lois, Tristán e Vera. Hoxe imos facerlle unha entrevista a Elena Peñas, que traballa en Enxeñería Química, aínda que dedica tamén moito tempo ao seu deporte preferido, o trail. Que tal, Elena? Estás preparada para esta serie de preguntas que imos facerche? Hola, moitas grazas a todos. Estou preparada e moi contenta de estar aquí con vos. Pois comenzamos. Que é a enerxía renovable? A ver, a enerxía renovable é unha enerxía que, como o seu nome indica, provén de fontes ou de recursos que se renovan, son renovables. Cal é a alternativa? A enerxía fósil, que provén de recursos finitos, que se esgotan. Que exemplos de enerxías fósiles coñecedes? O carbón. O carbón, o gas natural, o petróleo, exactamente. O petróleo, por exemplo, no que empezou, se pensades, cando empezou a utilizarse o petróleo? Pois, no século XIX ben entrado, xa no século XX case, na Revolución Industrial, que seguramente que vos soa, empezou a utilizarse masivamente o petróleo para o transporte, para a maquinaria, para os produtos químicos. Claro, canto tempo fai isto? Un século e medio, 150 anos. É moi pouco con respecto á historia da humanidade. Ese petróleo que se empezou a utilizar nese momento leva formándose millóns e millóns e millóns de anos. E son reservas que están localizadas en sitios concretos, son finitas, unha vez que se esgoten, pois temos que facer algo. Entón, claro, hai máis matices. Por exemplo, estas reservas nos fixemos tan dependentes do petróleo, nos fixemos tan dependentes que ao final é un tema moi polémico, moi sensible. Ninguén fala de cantos anos quedan con petróleo disponible para todos. Pois non sabemos, son 20, 30, 40. O que está claro que non queremos ser tan dependentes, estamos buscando alternativas, non? E unhas alternativas cada vez máis presente, pero aínda así falta moito traballo por facer, son as enerxías renovables. A nivel do planeta, pois ao mellor estamos nun tercio. Un tercio da enerxía que se consume é renovable. Os 2 tercios restantes aínda proveñen pois do petróleo, do gas natural. En España temos algo máis de sorte porque temos en España? Temos moito sol, temos zonas con moito vento. Entón, en España, o porcentaxe de enerxía é algo máis importante, o porcentaxe de enerxía renovable. Pero a nivel planeta ainda estamos moi lonxe do que queremos conseguir. Cales son os tipos de enerxía renovable máis comuns? Eu diría que os máis comuns son principalmente 3. Cales son os recursos? En que pensamos? Cando dicimos recursos renovables, en que estamos pensando? En vento, o sol e a auga, correcto. Entón o vento nos permite xerar enerxía de que tipo? Enerxía eólica, que provén do vento. A forza do vento, o movimento do vento, unha enerxía mecánica, transfórmase nunha enerxía eléctrica. O sol nos permite transformar enerxía térmica, fenómenos fotoeléctricos, en enerxía eléctrica. E a auga, seguramente que máis dunha vez vichedes presas ou en coros, nos permite transformar enerxía potencial, enerxía da auga, primeiro en movimento, en enerxía cinética e despois en electricidade. Estas enerxías son renovables porque son recursos que se renovan, non? O sol está aí, sai todos os días e deítase pola noite. O vento, algúns días máis, outros días menos, pero sempre está aí. A auga tamén, os cursos de auga. Pero son constantes estes recursos. O sol deítase, xa non podemos producir enerxía fotovoltaica. Ou que pasa nos días nos que non hai vento? Ou que pasa nos períodos de sequía? Aí atrás, non sei se vos lembrades, que houve moita sequía nas zonas nalgúnas zonas de Galicia incluso, que os encoros están os embalses vacíos, baleiros. As enerxías renovables teñen este matiz, son intermitentes. É dicir, non temos unha fonte constante. Entón temos que atopar solucións, buscar solucións e atopar solucións para que todo o sistema siga funcionando neses momentos nos que non temos recursos. Chega a noite, os hospitais teñen que seguir funcionando. Necesitamos enerxía, os transportes. Entón, que facemos?
o que faremos cando solamente teñamos enerxías renovables? Temos que atopar sistemas de almacenamento, sistemas como almacenar esta enerxía para neses momentos nos que hai demanda, necesitamos enerxía, pero non se xera porque non hai recurso, podamos ter uso desa enerxía. Por exemplo, os teléfonos móviles teñen pois unha mini batería, non? Os cargamos, os adultos temos o teléfono móvil, se cargan, non? E nos serven durante unhas horas, non? Eso que ten o teléfono móvil é unha mini batería. Pois eso, a unha escala moito maior, podería servir pois para abastecer enerxía neses momentos nos que non hai fonte de enerxía renovable disponible. Este é un campo moi interesante de investigación, aínda falta moitísimo por descubrir, espero, así que a quen lle interese, animo vos a investigar este tema. Que é o biogás? O biogás é outra enerxía renovable. Como o seu nome indica, o biogás é un gas de orixe biolóxico, biodegradable. E se produce por unha reacción bioquímica que é a mesma que ten lugar no estómago das vacas. No primeiro estómago das vacas. Sabedes que as vacas teñen varios estómagos, que é onde se xera o rumen. Prodúcese esta reacción, unha reacción de digestión anaerobia, se lle chama. Chega a comida das vacas, a materia orgánica, non hai oxíxeno, é un ambiente sen oxíxeno que se chama anaerobio, e ten lugar a descomposición de toda esa materia orgánica. Nesa descomposición, un dos produtos que se forma é o metano, que é un produto enerxético que nos permite utilizalo enerxéticamente, como é equivalente ao gas natural. Entón, é o biogás, é un gas de orixe biolóxico que se produce por degradación da materia orgánica que pode vir contida nos residuos que xeramos na casa, por exemplo. Que tipos de residuos poden ser utilizados? Todos aqueles residuos orgánicos poden ser utilizados. Por exemplo, sabedes que agora hai o contenedor marrón, non sei se o vichedes en algún lugar, non? Ese contenedor, dentro duns anos, pois xa debe estar utilizado en todos os lugares, e o que vai ali é os restos de comida, por exemplo, non? As peles de patatas, do kiwi, todo que é orgánico, pero que non se vai utilizar para a alimentación, todo eso vai ali. Eso é un exemplo de residuo que pode utilizarse para que sexa valorizado enerxéticamente. As dexeccións gandeiras, non? O esterco, o purín, pois nas zonas gandeiras extensivas, tanto en Galicia como fora, hai moitísimo residuo que provén da dexección gandeiras. En moitos lugares é un problema moi gordo, porque todo eso pois vai no chan, vai á atmósfera, as emisións, o metano que vai das emisións gandeiras é moito peor que o CO2, do que escoitamos moito falar. Entón, eso é un residuo que pode ser interesante tamén valorizalo enerxéticamente. Calquera industria, por exemplo, unha industria láctea, pois hai restos de produtos que xa non se poden utilizar, de leite non conforme, de soro, que tamén pode ser utilizado. Que intentamos facer nos proxectos de xeración de biogás? Pois intentamos simular as condicións do estómago da vaca, do que os falei antes, nun reactor industrial. Entón, pois, que necesita? Temperatura, a temperatura do estómago da vaca cal pode ser? 37, 39, por aí, pouco máis que no noso. Ausencia de oxíxeno, para que a reacción teña lugar, e despois as protagonistas do asunto, que son as bacterias. As bacterias, varios tipos de bacterias, unhas bacterias se encargan de romper a materia orgánica, o almidón, as cadenas máis largas, outras se encargan de transformar os ácidos en CO2 e metano, outras de formar hidróxeno, todo un cóctel de bacterias que traballamos, pois damoslle as condicións que sexan necesarias para que traballen da mellor forma posible, pois a temperatura, o pH, a excitación, etc. E así pois, conseguimos xerar biogás. Como se seleccionan para o seu aproveitamento? Os residuos se seleccionan pois ao final, se temos disponibilidade de varios tipos de residuos, o que intentamos facer é a mellor dieta posible, porque o reactor de biogás vai pasar o mesmo que a unha persoa. É dicir, nós se comemos chocolate durante 2 días, pois o primeiro día é un subidón, non? E o mellor o tercer día xa nos doi a barriga, xa nos levantamos. É un pouco o mesmo. O sea, a dieta ten que ser variada. Se temos varios residuos, facemos
dende a enxeñería química de procesos intentamos facer a mellor dieta para que o digestor traballe da mellor forma o máis tempo posible. Non sempre é viable, ás veces temos o que temos. Hai zonas nas que solamente se ten pois, dexeccións gandeiras ou zonas nas que solamente se dispón de residuo orgánico das casas. Hai que adaptar o proceso para poder tratalo. A parte da parte técnica química tamén hai outros parámetros. Por exemplo, nos interesa que os residuos veñan o máis preto posible de onde este a planta, porque se temos que buscar residuos a unha cidade que está moi lonxe, ao final pois xa temos que contaminar para ir a buscalo, ida e volta, xa non ten sentido tampouco ambientalmente, nin económicamente, nin nada. Canta cantidade de residuos fan falta para, por exemplo, cargar un teléfono? Sí, esa pregunta 20, ten que facer un pequeno cálculo. A ver, se consideramos un residuo, isto depende moito do residuo. Algúns son moi bons para xerar. Por exemplo, o residuo do que falaba antes do quinto contenedor é un residuo que ten moitísimo máis potencial pois que o purín das vacas, non? Pero con un residuo medio nos faría falta como uns 150 gramos, máis ou menos, para cargar un móvil. Podes dicirnos máis exemplos? Sí, para que vexades para que poidades ter unha idea da dimensión, ¿no? De como poden ser estes proxectos. Un proxecto de produción de biogás que pretenda cubrir pois o consumo de gas dunhas 3.000 casas, vivendas, 3.000 familias, equivaldría pois a un traxín de residuos de entre 7 e 8 camiones ao día. Son bastantes. Outro exemplo, se pensamos nun depósito dun camión para o transporte pesado, ¿no? Que poidamos rechealo, pois en vez de diésel ou de gas natural, de biometano. Facendo o cálculo, a partir do residuo necesario, sería equivalente ao que xeran pois unhas 20 persoas nun ano. Como vedes, é unha contribución, pero non vai ser a única contribución. A nivel Ferrol-Terra, por exemplo, se pensamos que somos, non sei, 100.000 entre Ferrol e os arredores, pois estaríamos falando mellor pois de 50.000 camións, 5.000 camións, perdón, que poderían utilizar biometano. Poderá ser unha contribución, pero non a única solución. Como se pode utilizar a enerxía renovable na casa? Na casa hai varias opcións. Hai, sempre que é posible, que a vivenda o permita, hai formas de instalar pois, placas fotovoltaicas, se temos unha orientación que é axeitada. Ás veces existen sistemas de xeración eólica pequena, pero son aportes pois bastante limitados ao que a demanda de enerxía do que pode ser unha familia. Outras formas son pois antigamente pois unha estufa de biomasa, tamén é enerxía renovable. Por que mellor a enerxía renovable para o medio ambiente? Se falamos do quencemento global, que seguramente que vos soa, non? O CO2 na atmósfera, sabedes que atrapa a calor do sol e non a deixa escapar. Entón, que pasa? Pois que a Terra está cada ano un pouquiño máis quente que o anterior. É un proceso moi lento, pero é un proceso continuo. Entón, claro, se non facemos nada, sigue seguindo subindo a temperatura, pois chega un momento en que pode ter bastantes consecuencias. Pois pode de xeo, subida do nivel do mar, etc. Entón, o CO2, ese CO2 se provén do petróleo, o que vos dixen antes, ese CO2 é fósil, entón, consumo petróleo, emito CO2, e o CO2 aí se queda. Non hai un ciclo de volta, porque o petróleo tardou en formarse millóns e millóns e millóns de anos. Entón, teríamos que esperar moitísimos millóns de anos para captar ese CO2. Que pasa coas enerxías renovables? Pois, algunhas non xeran CO2. Por exemplo, a fotovoltaica, a eólica, cando xiran os moliños de vento, non se xera CO2. Cando temos unhas placas fotovoltaicas, captan a enerxía do sol sen xerar CO2. No caso do biogás, sí que se xera CO2. O biogás ten metano e ten CO2. Pero é un CO2 que chamamos de ciclo curto, porque ese CO2 é o mesmo que poden capturar as plantacións, as plantas, para xerar nova materia orgánica que pode ser de novo alimentada no digestor. Entón é un proceso que ten lugar nun tempo curto e se considera
que non ten emisións netas. Non é un CO2 que vai a quedar na atmósfera, co cal non vai ter consecuencias a nivel de quencemento global. Eso cando pensamos no que é o quencemento global. O medio ambiente é moito máis. O medio ambiente tamén, pois, os ruidos, a paisaxe, e todo, é o impacto visual. Entón, que pasa? Que as enerxías renovables pois teñen tamén outros impactos. Se temos uns moliños de vento ao lado da casa, temos un impacto visual, temos ruidos, todo o proxecto ten impactos. Entón, teremos que medir, baremar un pouco, intentar facer as cousas o mellor posible para minimizar todos os impactos en calquera cousa que fagamos. Pero está claro que todo ten impacto. Que é o máis raro que descubriches no teu traballo? A verdade é que todas as cousas relativas ás bacterias a min sempre me resultaron moi curiosas e moi raras. Por exemplo, eu traballara pois con a bacteria que se chama Clostridium, que para que traballara ben, para que producira pois produtos que buscaba producir un combustible alternativo, pois había que estresala. Se a trataba ben, non traballaba. Se a estresaba, se lle deixaba, pois se lle daba, non sei, cousas que non lle gustaban, traballaba. E había outras, esas para min son as máis curiosas, que coas que tamén traballei, que o que facían, isto é un campo de investigación que aínda está aberto, é producir plástico, como partículas de plástico no seu interior, como monómeros de plástico, alternando fases de saciedade e fame. É dicir, lle dabas moito de comer, non facía nada. Cando deixabas de darlle de comer un día, empezaban a acumular microplástico no seu interior. Ese microplástico é aproveitable. Xa existen pois, cousas que se fabrican a partir de bioplásticos, e parte deste bioplástico provén desta forma. A min parece moi curioso. Sabemos que ademais de dedicarte a enerxía renovable, aproveitas parte do teu tempo libre en correr. Por iso temos algunhas preguntas preparadas. Con cantos anos comenzaches a... Empecé a correr aos 23, 24 anos, porque, bueno, eu fome a vivir a Lyon, a unha cidade de Francia, e ali atopei a xente que facía trail, e, bueno, animáronme, gustoume, e seguín correndo ata agora. Cal foi a túa carreira máis longa? A máis longa foi unha carreira que fixen ali mesmo, en Lyon, foi unha carreira nocturna entre Lyon e outra cidade que se chama Saint-Étienne. Eran como 50 kilómetros de trail polo monte. Con cantos anos ganaches a túa primeira carreira e como te sentiches? Bueno, non empecé a facer carreiras ata chegar aquí a Ferrol. Estou con un grupo e facemos carreiras en cando. Algún gañei, tampouco non é o que se... Cando entrenamos e preparamos unha carreira, realmente pensamos sempre en estar ben para disfrutala durante todo o recorrido. E o resultado, bueno, pois se é bo, mellor, pero non é o foco. Como se sente correr unha maratón? Unha maratón, eu a verdade nunca fixen maratón de montaña, que é un pouco diferente, e a verdade é que se sente un moi ben, porque son paisaxes maravillosos. Aquí temos zonas para estar correndo horas e horas, pois entre as vistas, o mar, o monte, é unha gozada o que temos ao redor. Entón o sentimento pois é para min moi liberador, faime moito ben. Despois o que é un maratón de o que é asfalto, o maratón clásico, eu nunca fixen, entón non podo dicirvos. Cal foi a carreira que máis te costou terminar? A carreira que máis me costou terminar creo que foi a última San Silvestre que fixemos en Santiago ano pasado, porque, bueno, se xuntaron moitas cousas. Íamos disfrazados de racimos de uvas, os globos saían voando, despois os nenos pois estaban cansos, e nos costou moito terminala. Eu estaba enferma tamén. Esa foi a máis dura. Cal foi a carreira que máis disfrutaches? Pois é unha pregunta moi difícil, a verdade non sabería responder, porque sempre que vou a carreira teño a impresión de que é a que máis disfruto de todas. Entón te diría a última que fixen hai un mes e medio máis ou menos en Viveiro. Que deporte farías se non correras? Pois o que tamén me gusta facer, pero que non fago moito por falta de tempo, que é natación e escalada, sobre todo. Facías outro deporte de pequena? Karate.
encárate dende os 5 anos ata que empecé a correr, ata os 22. Gustaríache seguir facendo ese deporte? Sí, de vez en cando penso, pero farían falta moitas horas ao día, polo menos 30. Agora, se non te importa, imos pasar as preguntas máis persoais. Cando naciches e onde? Pois nacín en novembro de 1981 en Santiago. Como foi a túa historia como estudante? Pois a verdade é que a mí me gustaba moito estudiar, o disfrutaba moito. Gustábame moito, sobre todo as materias que me gustaban, que eran as mates primeiro, despois xa no instituto a física moito, a química. Entón teño moi bo recordo desa época. Que fas no teu tempo libre e cales son as túas aficións? Pois gustame moito ler, pasar tempo xogando na casa, a música tamén, tocar piano, organizar cousas. Con cantos anos viaxaches por primeira vez? Con 12 anos, acompañando os meus pais a unha viaxe de traballo do meu pai. Cal foi a viaxe que máis che gustou? Pois esa é como a pregunta que fixo antes Lois da carreira. Todas as viaxes que fago me dá a impresión de que é a que máis me gusta cando a termino. É difícil contestar, o mellor, pois non sei, probablemente unha viaxe que fixen hai tempo a Islandia e que sempre digo que algún día me gustaría voltar cos nenos. Onde vivías de pequena? En Santiago, nacín e vivín en Santiago ata os 20, máis ou menos 21. Que querías ser cando eras rapaza? Pois, cando era moi nova quería ser actriz, porque facía teatro no cole, era o que máis me gustaba. Despois, entrenadora de karate durante moitos anos, e despois xa me gustaban moito as ciencias e decanteime por facer unha enxeñería. E por último, a pregunta que lle facemos a todos os nosos invitados. Gustanche os pementos de Padrón? Pois gústame moito, tanto os que pican como os que non. Moitas grazas, Elena, por vir aquí con nós. Foi un placer facerte esta entrevista e, ademais, aprendimos moito. Esperamos que estiveses a gusto con nós. Ata a próxima. Moitas grazas a vos. Qué chulo. Nada.